este edificio do que, bueno, o complexo, que é un grupo de edificios, era o que era coñecido como balneario de Bembibre. Non estamos falando de Bembibre de Vigo, senón que estamos en Viana do Bolo. Bembibre é un lugar de Viana do Bolo, unha parroquia, con cousas moi curiosas que xa iremos metendo ao longo destes días na páxina, no blog e nas redes sociais. O balneario era precioso. Leía, cando estaba investigando para vir aquí, que non sei quen decía no ano 1600, as augas deste balneario son moi boas, mellores cas de baños de Molgas. Facía unha comparativa e dicía, o que beba as augas deste balneario a noite vai quedar adormecido plácidamente, vai sudar e vai botar todos os males para fora. Non sei quen era o tipo. Bueno, eche que o balneario funcionou moitísimos anos, é un edificio grande, xovedes. Mirad que cousa bonita, que cousa bonita. Aquí había a fonte. Está rodeado de varios manantiais de augas. Por aquí pasou un regato, non sei as propiedades das augas deste sitio, non? No que lía tamén as describen como augas moi frías. Bueno, o tema é que pouco queda, o que debía de ser as casas do baño, que é unha edificación que hai pola parte de arriba, están totalmente derruídas. O sitio é precioso, cando pasedes por aquí, parade neste lugar, en Bembibre, dade unha volta, porque ademais hai unha arquitectura tradicional fabulosa, balneario, unhas bodegas tradicionais que vamos ir agora, adegas, creo que xa están todas en un estado tamén bastante precario, e un restos incluso do Imperio Romano, que aquí antes de Cristo xa había unhas minas que explotaba o Imperio, e aparecen algúns restos ao longo integrados na arquitectura actual. Deixo-vos, non vos dou máis a vara. Gracias por estar aí. Unha aperta. Esta cazadora preciosa. Debía de ser la zona